Ola, hoxe vamos a contar dun experimento que se pode facer con auga. Estes son os seus materiais para facelo: unha vela, un culler, perfume, un chisqueiro, colorante, un tarro e auga. O primeiro paso é coller a auga e botala no bol. Unha vez que temos a auga botada no bol, collemos o colorante alimenticio e botámolo. Agora, remexémolo cun culler. Agora, o balde que temos, perfumámolo co perfume. Agora, encendemos unha vela Agora, a vela poñémolo no medio da auga e co bote perfumado poñémolo encima dele. E agora é cando fai efecto cando sube.